proxecto que nace dunha charla entre colegas, partimos de aí e que ao final pois, resultamos ser seleccionados a nivel nacional. O que sí, durante este proceso de despois poñernos en contacto con Netflix, que eles nos dixeran as súas ideas, o proceso do guión pois, foi cambiando, a narrativa foi variando, pero prácticamente desde o principio era a mesma historia. Eu creo que Amor Viaxeiro foi un proxecto moi colectivo, que todos aportamos o que sabíamos facer na curta. Todo comezou cando nos avisou un dos nosos profesores, Hugo, da convocatoria do concurso de Netflix Tour España, xa comezamos un pouco a pensar nas posibilidades. E realmente foi tomando unhas cañas, cando, falando e discutindo así posibilidades, dimos así co principio do que sería esta historia. Claro, para este proxecto, ao estar baseado en unha viaxe, pois era moi importante neste pouco tempo que tiñamos de conseguir representar todo o que nos queríamos contar en un grupo moi reducido de lugares. Por lo tanto, cada lugar tiña que ter un sentido, ademais de ser, digamos, adecuado visualmente, para o que nos queríamos conseguir algo chamativo tamén no apartado visual. A búsqueda de localizacións fíxose durante as vacacións de verán, entonces foi un pouco complexo porque tiñamos que compaxinar pois, que ao final todo o mundo está nas súas casas, facendo as súas cousas, e ao final pois, decidimos quedar os fins de semana para buscar localizacións. Intentamos facer unha mestura de lugares digamos, moi recoñecibles, como pode ser pois, a Praia das Catedrais ou a Catedral de Santiago, digamos, con outras zonas como a Fervenza de Vieiros, que quizáis a xente, xa non só a xente de fora, senón a xente incluso de Galicia que non as ten tan vistas e que lles poda sorprender. Lembro nas localizacións tíamos que coller un bus que iba a toda hostia, non sei como non nos matamos, e chegar ali ao monasterio, subir, e ir un pouco vendo como onde poder gravar. ¿Dónde estamos? Pradas do Eume. ¿Y después a dónde vamos a ir? A San Andrés de Teixido. ¿Qué estamos haciendo? ¡El tonto! Estamos aquí cocidos. Estamos aquí organizando a ver a dónde vamos a ir. Vicos. Estoy siendo atacado y devorado por mosquitos salvajes. Estamos aquí en Santiago, día de localizaciones. Es el último día que hace calor en Santiago. Hace calor. Pues vamos a buscar las localizaciones y hacer las fotos para tener las fotos antiguas de referencia para grabar después. O tema das fotografías fixen de Eugenia de xoven, cando fixo esta viaxe. Foi un pouco follón ese tema porque ao final atopar roupa desa época tampouco tiñamos moi claro, pero ao final con cousas que atopas na casa da xente maior, pois logramos amañar algúns vestuarios que fosen decentes. Contábamos con 7.000 euros do premio deste concurso de Netflix Tour España e, claro, en un principio, pois, a nós que nunca traballáramos cun presuposto tan grande para un proxecto, pois, parecíanos moitos cartos, pero, como ao final, tamén influído a propia idea do proxecto que se basaba nunha viaxe, pois, esa parte de transporte, esa parte de mover a tanta xente, de viaxar por tantos lugares, pois ten un custo bastante alto, non? Como son moitas cousas que nun principio non pensas e que ao final van sumando e que te das conta de que tampouco dá para tanto. Esta preproducción tiña un elemento bastante importante que era que iba a transcorrer sobre case todo durante o verán. Tema de permisos por as administracións que están pechadas, o tema da financiación que debido a esto precisamente de estar en verán, pois todo se retrasa, todo relacionado co papeleo, digamos,
pois foi quizáis o máis complicado desa etapa. Me encargué de las localizaciones, de pedir los permisos a los ayuntamientos, entonces yo llamaba por teléfono, me mandaban a otro organismo, del organismo a otro organismo. É moi interesante pois, ter esta figura dos produtores que moitas veces non se ten en conta, non? Pero cando ti estás moi concentrado ou estás pendente dunha área concreta, como pode ser, neste caso, a dirección ou calquera dos compañeiros técnicos das súas áreas, pois é moi importante, digamos, ter a tua máxima concentración niso e non estar pensando en ningunha outra cousa. Justo cuando estábamos en las Islas de Ons, me llaman de Fragas do Eume y nos cancelan el permiso. Bueno, yo llamando 50 millones de veces a lo tonto. Me dijeron que mañana era inviable porque hay 2 productoras grabando en Fragas do Eume. Y estoy muy cabreada porque tenía todo listo y ahora no tengo nada listo. O casting era a primeira vez que a maioría de nós pois, nos achegábamos a un casting deste tipo. Foi bastante interesante ver a boa acollida que tivo, porque se chegaron case 40 personas aquí á escola. Ao final, a xente que escollimos, estamos totalmente contentos coa decisión, pero é verdade que dá un pouco de pena tamén pensar que había xente que igual tamén podería facelo igual de ben e que non se pode escoller a todo o mundo, non? Este rol de dirección creo que é unha figura clave, obviamente, como todas, non? Pero que se basa sobre todo na coordinación, non? E na coordinación de todos os equipos. E creo que, bueno, traballar con Bouzas creo que foi bastante fácil. Como éramos 2, nos repartíamos más o menos el trabajo. Lucas se centraba más en un apartado un poco más técnico, yo me quedaba más hablando con los actores, así que nos dividíamos bastante bien. Vale, bien. Lo único eso, Y ahora un poquito para despegar. Vale, una duda, el plano, ¿dónde corta? ¿Aquí en la puerta? Bueno, sobre todo os primeiros días da rodaxe foron máis intensos en canto ao meu papel, porque xuntábase o set de rodaxe con todo. Entonces, a hora de colocar, pois sí que era bastante complicado porque todo o mundo atopábase na mesma sala. Queremos que veáis cómo trabaja Sara. Mi trabajo é máis que nada mula de carga. O traballo entre a dire de foto máis eu consistía en ela compoñía os planos e eu gravábaos. Entón, cando era un plano fixo, eu simplemente tiña que montar a cámara e deixarlle para que compoñera o plano. Nos planos con movimento facía os tilts ou as panorámicas ou utilizaba o gimbal. Ao principio costou un pouco porque tive que acostumarme ao montar o gimbal e o trípode e todo eso, pero unha vez xa tiña algo de práctica foi unha experiencia bastante boa. Decidimos durante as localizacións empregar, por exemplo, un filtro Pro Mist que así como consigue un efeito de desenfoque así máis vintage ou alternativo, por así decirlo. E foi a raíz pois, de ir un pouco visitando os sitios. Nas Fragas do Eume hai moito verde, moita naturaleza, moito bosque, eso hai que telo moi en conta a hora de elaborar un plan, un guión técnico, non? E tamén na liña estética. A hora de rodar, pois sí que é verdad que cuidamos moito a fotografía, entón queríamos que todo eso estuvera rodeado do vestuario das actrices. Para Eugenia, ao final é unha señora maior, sí que é verdad que a actriz Estrella é máis xove que o personaxe que interpreta, entón tiñamos que sumarlle idade co vestuario, coa maquillaxe. En cambio, para Uxía, queríamos un vestuario pois cómodo e ao final que fose de verán porque era a época na que iba a facer a viaxe. A Pochila sí que foi moi importante no proceso de elegir o vestuario porque queríamos algo que fose chamativo porque ao final está facendo unha viaxe e é algo que leva sempre contigo, ademais de unha cámara que sacas fotografías despois. As miñas funcións durante a rodaxe foron facer de script,
manter o récord de toda a curtametraxe e facer de claquetista tamén. Aí. Vale. Amor viaxeiro, plano 2, escena 6, toma 4. Para min era a maior responsabilidade casi porque perder os brutos de algo que levábamos meses planeando e que era ou esa semana ou nunca, era moita responsabilidade e influían moitas persoas. Toma! Ojo, aí. Toma escena final. Vale, venga. Buena claqueta, Celia, la mejor de todas. Cando comezas a facer un proxecto así, daste conta realmente do importante que son nun proxecto, xa sexa, pois eso, nun cortometraxe ou nunha película. Dime, niña. Había veces que non podíamos gravalo na mesma toma, porque, bueno, igual eran planos moi xerais e non podíamos facelo nunha mesma, entón, algunhas veces pois tratamos de doblar e, basicamente, poñemos Mario e eu nunha esquina e gravamos todos os sons que precisáramos no momento, se fora na fervenza da auga, dos pasos nas follas, todo o que se precisase no lugar, gravámoslo. Os primeiros días que foi unha rodaxe en interiores, aí foi máis seguir o ritmo dos da cámara, tiñamos que ir un pouco na cola, porque, pois, por exemplo, gravábamos unha secuencia con imaxen e despois de todo iba o son de récord, que era como pois, o son da habitación na que estábamos. Ademais, Héctor, por exemplo, era o que estaba gravando coa gravadora, daballe ao rec, eu mentres estaba coa pértiga, era un traballo de dous que eu só non podería haber feito sin Héctor. Foi un proceso que levou varios días a aprender, porque cando comezas a aprender nun mundillo, sobre todo isto do son, que non é de todo sinxelo, eu creo que fixemos o mellor que pudimos. Increíble. Aquí hai unha acústica. Equipo de sonido. Hubo muy buen clima, aunque hubiese discusiones y tal. Entonces, a veces se creaba como conflictos en el equipo, pero que después estaba todo bien. Algún rifirrafe hubo por ahí, pero eso es porque somos amigos, entonces siempre hay algún roce. Mateo, coño, déjame hacer el encuadre. ¿Cómo te voy a mandar a hacer el encuadre? Todo o equipo, pois, somos compañeiros, non? Entonces, claro, ao mesmo tempo é un pouco complicado de xestionar a veces os momentos, digamos, de máis tensión con xente coa que son amigos teus. Eu penso que como unha facilidade, porque realmente xa no partes dunha confianza con eles. Todas as experiencias que ti vives como traballador, ¿no? Tamén as vives con eles como amistade. Traballar con xente que conoces e sabes como traballa, como son, que te conocen a ti, é un punto ao favor, porque saben como eres, sabes tú como son eles e non empezas desde cero. Xa chega, muller, xa chega. Xa chega. Claro, esta rodaxe, seguramente os momentos máis complicados pois tiñan que ver un pouco coas localizacións escollidas, non? Pois, por exemplo, o día que visitamos as catedrais, a Praia das Catedrais, pois había algúns condicionantes complicados, non? Pois, por exemplo, a hora que fomos para ver o amencer, intentar evitar todos os turistas posibles, pois isto fixo que tivéramos que madrugar moito, dormir pouco, estábamos xa cansos. Vía da Illa de Ons tamén, con unha calor bastante importante, non? Todo isto para traballar durante todo o día pois dificulta un pouco o que ven sendo o traballo. Pero, bueno, a verdade é que a maioría dos sitios eran tan espectaculares que estar ali grabando era casi como estar non de vacacións, pero como disfrutando a vez que se traballa. O momento de maior tensión para min na rodaxe quizá foi no barco cara as Illas Ons, porque hubo aí un plano que tivemos que gravar na proa, ou na popa, non sei ahora mesmo cal era, que había moito oleaxe, entón eu casi caíame porque estaba pendente do gimbal, e foi aí tiveronme que agarrar entre dúas persoas, porque senón igual caíame ou algo, ou caía a cámara, que sería peor. Reducir todas esas horas de grabación a 3 minutos e medio, 4 minutos,
pois foi bastante complicado porque, aínda que nós xa tiñamos unha idea bastante clara, non? Do que íbamos a montar e do que como íbamos a organizar o traballo, pois bueno, tiñamos de cada un dos lugares, pois tiñamos un montón de planos que sabíamos que non íbamos poder meter. Entonces, esa fase de selección foi moi importante porque era moi complicado decidir que quitar máis que poñer, non? Porque ao final consigues moitos recursos e é complicado elixir. Nos centramos en hacer todo el rato versiones con los proxies en 1080 para que el ordenador tirara bien y así probando todo el rato las escenas hasta que quedara lo que a nosotros nos gusta y lo que también le gusta a Netflix. A nosa historia inicial era bastante ambiciosa no aspecto narrativamente, ¿no? Entonces, creo que ese límite de 3 minutos e medio que era inicial, 3 minutos, era un pouco xusto, non? Para que todo o que nos queríamos contar. Finalmente, creo que a montaxe final quedou en 4 minutos. Recortamos algunhas das partes que inicialmente tiñamos en mente, pero creo que o resultado final é bastante sintético, que creo que é algo bon. Aparte de toda a postproducción de son e dos diálogos, etc., pois o tema da música, que tamén era un tema bastante complicado para nós. Con Arturo Vaquero estivemos investigando artistas que él previamente había grabado discos con ela, sobre todo queríamos unha artista femenina polo tema de que todas eran protagonistas femeninas, eran actrices, e sobre todo que tiña que ser en galego, parecíanos moi importante. Esta canción de Sofía Espiñeira, que aínda, como digo, non está publicada, parecíanos unha moi boa elección. Eu creo que tomamos unha decisión moi acertada, escollendo ao final esta canción de Sofía Espiñeira, que creo que lle pega perfectamente á historia e que creo que quedou perfectamente integrada. Bueno, despois de todo este proceso pois de rodaxe, da montaxe, de edición e todo isto, pois quedábanos aínda pois a parte da presentación, non? A presentación da curta que tivo lugar en Madrid, en Fitur, na feira de turismo, e alá fomos. Explícanos que vamos a hacer, venga. Vamos a coger un bus, despois vamos a coger un metro, despois vamos a coger outro metro, despois vamos a tener que andar e vamos a llegar a Madrid. Bienvenida a Madrid. Bienvenidos a Madrid. Despois da viaxe, chegamos ali, fomos a Fitur. Espero que esté enfocado, si no lo meto igual, Onde podemos coñecer por fin a Nadia, que foi a nosa asesora por parte de Netflix, que nos axudou moito e que falábamos a veces a diario. Tamén, pois eso, podemos enseñar a curta por primeira vez así ao público e a xente gustoulle bastante, a verdade. É tamén moi interesante pois poder ver o traballo de outros compañeiros que tamén eran gañadores do concurso, outras escolas de imaxe de todas as puntas de España, e que foi moi interesante tamén pois coñecelos e ver os seus traballos. Despois quedámonos por ali vendo un pouco a feira e distintas actividades que tiñan, e despois aproveitamos o resto da fin de semana para facer un pouco de turismo por Madrid, descansar un pouco de todo este traballo xa feito, non? Ignorante. Bueno, como reflexión final, podería decir que ao ser o noso primeiro traballo así profesional, estou bastante contenta co resultado. Estamos máis conectados agora con este mundo do audiovisual. Penso que podemos seguir facendo cosas xuntos. El corto es un corto que le pusimos muchísimo cariño, la verdad. Y salvo ahora que yo le sumaría a lo mejor algunas pausas, yo creo que estoy bastante contento con el corto. O sea, yo le daría un 9-10 para lo que esperaba. Para un proxecto desta categoría, non? Tan grande, e que o levásemos e que o rematásemos desta maneira, eu estou moi satisfeita. A verdade é que todos fixemos un bo traballo, todos cooperamos moitísimo. Eu creo que estamos todos moi contentos co proxecto, así que é verdade que cando lle dedicas tanto tempo a algo, sempre dis, ai, esta cousa que podíamos facela mellor, tal. Pero creo que cando podamos velo en unha pantalla grande no cine e tal, creo que vai ser moi emocionante. O resultado final pareceme que quedou moi ben,
que ao final solo se ven uns minutos de todo o que houve detrás, pero que está moi ben. Creo que é un bo exemplo de que hai que intentar intentar apuntarse a todo o que se pode apuntar intentar desenvolver os proxectos que se pensan, que poden ser moitos, e tamén que ás veces as mellores ideas ou os mellores proxectos se acaban ideando tomando unhas cañas. Creo que tamén é un lugar, é un momento importante para facelo.